Parlavo di una giuntanza che acabo di ter con il segretario Sedal da Siga, non marco dende logo de contatto sabintuais con forzas sociais, sindicais, naturalmente para con objetivo para seguir intercambiando opinións acerca da situación actual caracterizada pola profundísima crise máis que económica social que estamos a padecer, dende logo tamén para contrastar propostas alternativas frente a esta situación que a política da dereita agrava día sí, día tamén, cada un naturalmente desde a súa propia perspectiva. En calquer caso, xustamente nun día que aparecen as cifras de paro rexistrado, que veñen a confirmar os datos da EPA, en definitiva, o paro sigue absolutamente desbocado. No caso da Galiza, estamos incrementando o nivel de parados e paradas por riba da media do Estado, e mira que aumenta no conxunto do Estado. E ao mesmo tempo que o paro se sigue incrementando, caen naturalmente as afiliacións á Seguridade Social, que non deixa de ser un dato moi, moi, moi preocupante, non? Nos últimos anos no noso país perdemos nada menos que 100.000 afiliados e afiliadas á Seguridade Social. Decir que todas as alarmas están encendidas, decir que estamos atravesando todas as líneas vermellas posibles é unha afirmación obxectiva. Estamos nunha situación límite. E volver a decir que a política da dereita, a que fai o goberno central e a que fai o goberno da Xunta, non somente non consigue recuperar a economía, sino que nos afunde cada día máis nunha cima que xa non llevemos o fondo, é tamén unha afirmación obxectiva. A política da dereita, a que están facendo Partido Popular e Partido Socialista, é un absoluto desastre. Un absoluto desastre. E non é xa cuestión de afirmar ou facer hipótese. Témolo diante de nós. Polo tanto, canto máis política de dereita, máis nos afundiremos. Máis iremos ao desastre social absoluto. En ese marco, Galiza cae literalmente a cachos. Destruen o noso país con esa política. Dous exemplos recentes. A Unión Europea, volve rexeitar a nova proposta feita para conseguir un tax lease que apoia a continuidade no sector naval en Vigo. E a resposta é non. E, polo tanto, a decisión da Unión Europea conleva a liquidación do sector naval en Vigo. É absolutamente intolerable, Esta decisión europea, ademais, faise co absoluto pasividade, ca absoluta, en fin, falta de actuación do goberno central e do goberno da Xunta. É absolutamente intolerable que isto este sucedendo, é un escándalo e por esta vía non se pode seguir de ninguna maneira. Xa está ben de decisións donde non importa nada a xente, donde non importa nada o emprego, donde non importa nada a Galiza. E que hai que sair desta situación. Hai que rebelarse e hai que decir que hasta aquí chegamos. Que basta xa de tanta pamplina, de tanta Unión Europea e de tanta desidia dos gobernos central ou galego. É que non nos podemos permitir seguir por esta vía. Pero como podemos permitir que desapareza nada menos que todo un sector naval e, polo tanto, que se incrementen as cifras de paro galopantemente nunha comarca como a de Vigo? É que non podemos seguir así, de ninguna maneira, non? Ao mesmo tempo tamén vemos como se sigue acogotando o sector lácteo en Galicia. Acogotando con precios miserables mentras aumentan os costes de produción. E tampouco sin que se olla ni o menor lamento, ni o menor layo, ni do goberno do señor Feijó, ni da ministra da Agricultura de turno.
Es que non podemos seguir así. É que Galiza, efectivamente, con esta política, cae a cachos literalmente. E, por tanto, que terá de estrano que con estas políticas aumente o paro, aumenta a emigración, nos despoboemos como saída? Por lo tanto, basta xa, por decirlo de alguna maneira, hai que reaxir, hai que cambiar esta política. Nos, o Bloque Nacionalista Galego, vimos insistindo dende hai tempo. Cambiar o rumbo, cambiar a política que se fai, acabar con esta política de dereitas para dar paso a unha política que defenda Galiza e que defenda, desde logo, as clases populares, a xente que está sufrindo esta crise. En definitiva, basta de política de dereita para engordar banqueiros a costa do povo e a costa do noso país. E se a Unión Europea é inservible, pois digámoslo dunha vez por todas. Se é inservible, hai que ir a outro modelo de Europa. E se os gobernos que temos son inservibles, pois habrá que decir que fora con eles. Porque senón, isto, desde logo, remedio non ten. Nos, a mí me parece que é evidente que por aquí, seguindo por este derroteiro, isto non ten ninguna saída. Cada día a situación será peor. Xa digo, non se trata de facer ninguna adivinanza. Trátase de constatar o que pasa. Trátase, polo tanto, de non resignarse, de non pensar que esta é a única saída, de que nada é posible facer. Hai que rebelarse, hai que actuar, hai que cambiar o rumbo. A política da dereita é máis paro, é máis crise, non reactiva a economía e só sirve para engordar a banca. Polo tanto, basta xa e cambio de rumbo. Que, mentre non se recoñeza que o que realmente fracasou foi este modelo económico de política de capitalismo neoliberal e que aquí realmente hai que ir hacia políticas estruturales diferentes que senten as bases do que ten que ser un modelo económico moito máis xusto, moito máis solidario, que garante realmente o reparto da riqueza, é dicir, nun modelo no que cada vez se acumula máis a riqueza en poucas máis, ese é un modelo que leva necesariamente ao fracaso, porque iso leva á caída do consumo e, polo tanto, á caída da produción e a non reactivación da economía. Bueno, pois neso eu creo que temos que seguir por esa vía, temos que seguir presentando alternativas, hai que mudar as políticas fiscais, é dicir, as políticas fiscais, a presión fiscal no Estado español está 8 puntos por debaixo do que é a media da Unión Europea, é dicir, movémonos en niveles pois, dos que se move Lituania, Letonia e Rumanía, a nivel de presión fiscal. As desigualdades sociais no Estado español nos 3 últimos anos, os últimos datos que hai, o 20% da poboación máis rica incrementou as súas diferencias de forma significativa con respecto ao 20% da poboación máis pobre. É dicir, que estás a incrementar as desigualdades sociais movéndonos a niveles, pois tamén, dos países que citaba antes. Parece nestes momentos que só Lituania e Letonia están nuns niveles de desigualdades sociais das que nos estamos a mover no Estado español. Entón, a donde conducen todo este tipo de políticas? Realmente é posible creer alguén que vamos a salir desta situación económica se seguimos incidindo nun modelo económico que xenera esta concentración de riqueza e estas desigualdades sociais? Pois é evidente que non, e polo tanto hai que incidir en outro tipo de políticas fiscais, de políticas económicas, de fomentar investimento público, de crear unha banca pública que canalice realmente recursos hacia a economía productiva, é dicir, un modelo económico diferente que o hai, que existe, inda que se pretenda desde o poder transmitir á opinión pública que non é posible facer outras políticas económicas. Si é posible, non só é posible, é totalmente necesario se queremos salir desta situación de recesión. Senón estamos condenados a que cada vez se incremente máis o desemprego, a non reactivar a economía e a que continuar con esta política de desigualdades sociais, non?